Juan Pablo, ¿qué tal? Boas tardes. Boas tardes. Juan Pablo Lorenzo, vinagre artesanal. Pero aí vemos catro botellas. Supoño que serán distintas, non? Que son as 4 variedades que tes? 4 variedades que neste momento se comercializan. De vinagre feito en Galicia, no Ribeiro, porque de feito chamase así, non? Vinagres do Ribeiro é a do empresa. Ribeiro, é a empresa. Ben, e que tes? A ver, vinagre de que? Vinagre de... Bueno, o primeiro que hai que facer é darlle os parabéns, porque co seu vinagre, a última novidade que lanzou ao mercado, que é o vinagre con pemento de Padrón, vindes de gañar este mesmo mes, a primeiros de mes, foi, non? O certame internacional Vinavín que se celebrou en Córdoba. Gran ouro, entre 82 variedades, conseguistes o posto número 1. Así que parabéns, é un orgullo para nós. Vinagre feito en Galicia, o único que se fai de xeito artesanal, non? Sí, no mundo dos vinagres falar de acetificación artesanal significa acetificación tradicional de cultivo superficial, porque pois, é acetificación industrial en acetatos de acero inoxidable. Eu son o único que apostei por facer uns vinagres artesanais para elaborar un produto, darlle categoría e clase. É dicir, eu realmente os vinagres, este vinagre é un homenaxe a meu pai, que foi pioneiro no Ribeiro nos anos 80, e el sempre me ensinou dúas cousas. Primeiro, hai que fazer un produto sincero, hai que dicir sempre a verdade, nada de 100% galego é pois que veña de onde sea, non? Hai que ser sincero, facer un produto sincero, e a segunda cuestión é orientarse pola calidade e non pola cantidade nin polo diñeiro fácil, non? E na verdade é un homenaxe. É buscar a calidade, a máxima calidade, non? Como neste caso. Con viño da denominación de orixe Ribeiro, todo. Viño, neste momento, con bodegas que están amparadas na denominación de orixe Ribeiro, sí. Falamos de máxima calidade que non sei se como clientes sabemos valorala por aquilo da cultura. Si temos moita cultura de viños en Galicia, pero mellor non tanta de vinagre, non? Quero dicir que o mellor, agora que vemos aquí os mexillóns, igual facemos un bo salpicón ou metemos aí os mexillóns tal, e logo botamos un... No que menos nos fixamos... Eu, se me disculpas... É no vinagre. Se me disculpas, nego a maior. A ver. Realmente crees que temos cultura do viño en Galicia? Nalgún sitio, si é cada vez máis. Pero o 80% do viño que se consume en Galicia igual non é un viño de calidade, non? Entón, é normal que o 80% do vinagre que se consume en Galicia sea un vinagre de plástico. E logo sí que é certo... O vinagre que ven en plástico. Claro, e o certo é que moita xente se suma a esas modas, non? O vinagre de Módena, o vinagre de Xerez e tal. E moitas veces, bueno, non é polo de Xerez, pero si o mellor o de Módena, que moitas veces estamos consumindo algo super procesado, con azúcares e demais, e non somos conscientes do que estamos tomando. Eso, bueno, o caso dos vinagres de Módena, o aceto balsámico de Módena é o produto agroalimentario máis exportado de Italia. É porque o que exportan é etiquetas, non exportan produto. Con un X% pequeno de produto xa exportan etiquetas. O aceto balsámico tradicional e de Módena, o máis barato, vale o litro 350 euros, o máis barato. Entón, cando alguén che di nun menú do día leva esta ensalada a vinagre de Módena, eu non teño cartos para pagar esta ensalada, hombre. Bueno, mira unha cousa, falamos de produto de calidade, sí, pero, a ver... Pero hai que probarlo. Hai que catalo. Hai que probarlo. Hai catas de vinagres, claro, como hai catas de viños, de aguardentes, de augas... A cata de vinagre faz igual que a cata dun viño. É dicir, a única diferencia é que na fase olfativa non se pode acercar de repente ao nariz, porque o ácido acético taparía os outros aromas, entón hai que ir con precaución. Pouco a pouco. O sea, falamos das fases, a visual primeiro... Visual, mirar, porque vai depender igual que nun viño, a crianza que teña, o produto orixen. A fase olfativa hai que ir con precaución, e a fase gustativa, bueno, pois é o que aconsello é enxaguar a boca e escupir para que quede todos os posibles sabores a parte do acético. É curioso porque sí estamos acostumados a tomar aceites aromatizados, pero do vinagre non. Así que hoxe vai ser un descubrimento. A ver. Este primeiro é un vinagre
eu cando empecé a experimentar con vinagres... Albarro, non? É a túa marca. Sí, porque foi o barrio onde empecé a experimentar, que era a casa de meus avós en verán. É dicir, entonces intentei facer experimentos con aromatizados para buscar distintos gustos culinarios. Este primeiro é... Tes todos os vinagres aromatizados, non tes un vinagre Sí, no mercado puro, solo digamos. están aromatizados, hai nos puros. Este é solo de viño blanco, Este é de viño branco solo viño blanco aromatizado con loureiro. con loureiro. Este vai por Manel. Por Lourenzo. E solo ten 6 grados acéticos. Remexes así tamén? Sí, claro, intentaré darle un pouco de calor para que salgan Vale, todos claro. os demais aromas. Eu como se soubera de que vai, Que cor tan bonita, Primeiro visual. Logo, Ten unha cor o brillante arrecendo, dourada, A min o que é a fase visual non me preocupa moito, porque non lle boto sulfitos. Eu non botar sulfitos, que a maioría dos vinagres levan sulfitos. É curioso, o viño botanse os sulfitos para que non sea vinagre, e o vinagre botanse os sulfitos para que non siga reaccionando. Claro. Eu prefiro un produto sano, entón non lle boto sulfitos, non me preocupa entonces a fase visual. Sempre pode haber algunha turbidez. Pero ainda así nas dúas anteriores edicións do concurso Vinavín tuvo 2 medallas de ouro e nesta última edición unha medalla de plata. Empezaches no ano 17, non? No 2017? Sí, 17 se constituiu a empresa, empezouse a comercializar no ano 18 e en plena expansión nos pillou a pandemia. Vaya, vou Pero bueno. probar. Proba Sí, a así. ver. Proba, Supoño proba. que un chisquiño, Ensa ¿no? agua, se escupe, algo de agua. Espectacular. Teño que dicir que eu non tomo vinagre, porque é moi forte, e, bueno, teño ademais problemas respiratorios. É espectacular, espectacular. Sí, porque, non sei, recórdame máis, pois eses, os cítricos, máis que a un vinagre, con esa forza, non? Vale, este sería o de loureiro, que máis temos? Ahora, vaciar esos e tal, enxaguar... Este sería a o de viño, non? No, Con os loureiro. 4 son de Con viño. loureiro. Este é solo viño blanco O de- aromatizado con loureiro. O dos pementos, o de padrón? O final. O final. Hai que facer como cos queixos. A ir de menos a máis. Claro, é que despois de tomar co picante, xa despois non se pode probar máis nada. Vou pasar por aquí para botar aquí o resto e enxugar a... Isto é imprescindible, claro, porque senón quedache o sabor do anterior. Claro, e o aroma, vale, xa, non? No, pero... Este xa ten un 15% de viño tinto e está aromatizado con fionllo. E como ten... como máis doce, Pero ten medio grado acético máis. xa. Bueno, normalmente os viños, canto máis doces, máis grados, non? Máis Tampouco te graduación. pases que me vou a vinagrar. Se fose de viño non poñías tanto, seguro, non? A ver este. Nunca haberá un viño tan caro como o vinagre máis caro do mundo. Eso fago yo reto a calquera. Canto pode valer o vinagre máis caro do mundo? Un vinagre máis caro do mundo, un aceto balsámico tradicional de Módena, de 70 anos, que este de colección, pode valer, eu que sei, Canto? 100.000 euros unha botella. Que me dis? Claro. Estamos falando de outro mundo. 100.000 euros unha botella. Ah, pero o aceto balsámico de Módena ten que salir con 10 anos, é outro mundo, outro mundo. Xoan Pablo, hai unha cousa, porque moitas veces a xente pode pensar que o vinagre está feito como os desperdicios. Con viño estropeado. Con viño estropeado, exactamente, co que non vale, non é que foi unha colleita mala e ale, isto queda para vinagre. Pero non. Eso non quita que se poida aproveitar eso para buscar un produto de alto valor engadido, pero depois vai depender do proceso que se lle dé. Non se pode falar de que o vinagre é un viño estropeado, como tampouco ten sentido falar de que o viño é un mosto estropeado. Ajá. Hai unhas fermentacións, sea alcohólica por medio dunhas levaduras ou sea unha fermentación acética por medio dunhas bacterias.
pero son mundos distintos. Outra cuestión son as costumbres. Xoan Pablo, ábrenos, descórchanos aí o de Pemento, porque temos a Manel esperando Ben, por nós pois para vamos ao de contarnos Pemento. o misterio ali de Santa María de Allariz. Este é o que conseguiu agora O primeiro mesmo. premio, ese. Sí. Un gran ouro, Un gran ouro. Primeira posición no concurso internacional. E isto, ademais, non é unha cuestión que facedes vosós, porque o pemento tamén ten que estar controlada a procedencia, ademais, Esta é non? unha colaboración con un produtor na denominación de orixe, Pemento Escarmucha, que, Home, de padrón. Sí, sí. que se busca a última fase de maduración do pemento, cando está roxo, Guau. o prensamos, aí está o como se fai, despois se prensa. Pois un saúdo para Pementos Carmucha tamén, que sabemos que están aí, sempre pendentes de nós, da radio, da televisión de Galicia, nos pendentes tamén dos seus produtos. Neste caso, picantín. máxima calidade. Pementos Carmucha e este Pero- vinagre. Queda picantiño. Bueno, eu Arrimamos coido un mexillón. Isto simplemente unha gotiña e ale a comer. Bueno, imos facer unha pequena degustación. Xoan Pablo, moitísimas grazas por acompañarnos. Parabéns e a seguir traballando así con este vinagre al barro con viño do Ribeiro. Graciñas. Mentres nos seguimos aquí coa degustación, imos con Manel Loureiro Pasar un pouco de mezcla. e os seus misterios.